hepatite. Agasallaron un algo e miña nai dixo que enchera con fotos que ela tiña guardadas nun caixón. Pero non teño moitas ganas, pero farei o que me dixo miña nai. Aínda me acordo de cando fomos Lois e máis eu ao Pombal. Ensinoume pombas mensaxeiras. Cando nos coñecimos, acompañoume ata a miña casa. Chovía moitísimo e levoume co seu paraguas para que non me mollase. Non o poden ver máis, por mor de hepatite. E aínda, por riba, Raquel díxome que estaba metido en problemas, grazas á víbora. Non penso que poida sair moi ben dai, penso que o van botar da escola.